O porto de Vilaxoán xa conta con 19 novas prazas de amarre para as embarcacións de acuicultura. As obras para construir as dúas liñas de Pantalán xa están rematadas e contaron cun investimento de preto de 720.000 euros. Era unha obra demandada por o sector e un compromiso da Administración para intentar mellorar a vida dos nosos profesionales. Entendemos dende a Xunta de Galicia que temos o mellor produto e tamén temos o mellor sector, e así é que temos que camiñar acompasados o sector e a Administración buscando este tipo de solucións que lle faciliten a vida e que fagan tamén que o produto chegue nas mellores condicións posibles ao consumidor. Estas novas instalacións facilitan as operacións dentro do peirao e contribúen a mellorar a seguridade dos bateeiros. Ademais, dan resposta á demanda actual e futura do sector. 19 plazas de amarre, co cal lle damos solución a toda a flota de bateeiros de Vilaxoán. Sobran aínda 2 plazas, esperamos que máis xente decida apostar por este sector e seguir medrando en produción. Segundo a conselleira, os bateeiros poderán ocupar estas novas prazas a vindeira semana, despois de completar os trámites precisos con Portos de Galicia. A obra está a piques de recibirse, nesta semana se recibirá, e despois o trámite seguinte que xa fixeron o sorteo, xa cada bateeiro sabe onde lle vai a tocar a súa plaza, terán que aportar a documentación que se lles pide dende Portos de Galicia, e eu espero que xa a próxima semana poidan estar disfrutando destas novas instalacións que, por o que me dicen, xa se están un pouco utilizando e xa teñen moitas ganas de utilizalas definitivamente. Tras rematar os pantaláns, a intención de Mare é proceder coa dragaxe da canle de acceso ao peirao. O proxecto estáse a tramitar e suporá tanto dragar a superficie entre a rampla de Varada e a liña exterior do pantalán, como eliminar un afloramento rochoso cun volume de 372 metros cadrados existente na zona.